Galicia en materia de institucional, Administración Xeral, Xusticia e Interior, vai a ser Paula Prado. En Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios vai a ser Martín Fernández Prado. En Facenda, de momento, tamén vou a ser eu. En Educación e Cultura, César Fernández. En Sanidade, Aurelio Núñez Centeno. En Política Social, Marta Rodríguez Arias. En Emprego, Industria, Enerxía, Comercio e Turismo, Miguel Tellado. En Agricultura, Alimentación, Gandería e Montes, José González Vázquez. En Pesca e Marisqueo, Carlos Enrique López Crespo. E adicionalmente Raquel Arias levará as cuestións relativas á Corporación da Radio e Televisión de Galicia e Cristina Romero as relacións co Consello de Contas, outra comisión que asiña comenzará os seus traballos porque, como saben, quedou pendente pola disolución da Cámara da pasada legislatura a aprobación do regulamento